Non tedes a sensación, escoitando esta melodía que temos de fondo, de estar por aí correndo, a mí chérame a flores. Espidos, sí. Cheirache unha música a flores. Ai, pues aquí o ambiente. A ver, sí, ule a flores, sí. E a tomates. Sí, a leitugas. Dios, que imaginación ten esta xente, todo. Aquí estamos na Horta de Nusca. Moi boa tarde. Pero non estamos sós. Sempre neste recuncho da tarde recibimos moita participación da audiencia, cousa que valoramos, que agradecemos enormemente. Lembramos novamente como facer chegar as consultas dos ointes hasta este espazo, Iago. Pois é moi doado, temos unha vía de contacto aberta para recibir audios ou mensaxes de texto no noso WhatsApp no 627 75 1962. Bueno, Nusca, como foi a semana? Moi ben, a verdad que sí, bastante ben. Traballando moitísimo na horta, apurando os traballos antes das colleitas. Pois imos aprender un poquinho máis esta tarde, veña que temos moitas consultas, damos resposta xa. Pois imos comezar por un audio que temos por aí dun ointe e imos a ver que consulta. A ver. Hola, que tal? Boa tarde. Esta é unha pregunta para Nusca. Nusca, outro día atopei un árbol maravilloso con uns nísperos espectaculares e non me puden resistir coller un. Estaba delicioso e guardei as sementes, vale? Teño 3. Como podo facer para reproducir ese nispereiro con estas sementes? Nada máis, moitas gracias. Bueno, chámote desde Ames. Gracias pola túa participación no programa e por tantos e tantos vídeos e tantas cousiñas que nos vas contando. Un saúdo para todos. Un saúdo, gracias. Que guai, moitísimas gracias. Querida amiga, claro, cando ves un espereiro por aí e te apetece, pois colles un que ten miles de frutas. O que pasa que germinar un frutal a partir de unha froita, de unha cuña, non sempre vamos a lograr un árbol fructífero. Unha que vai a tardar moitísimos anos en darse, porque sacar un frutal de cuña pode tardar entre, non sei, os máis rápidos 5 ou 6 anos e os demais 15 anos ou así, non. Se non están inxertados, eso é casi ter unha paciencia de Santo Job. Por eso se inxertan, o sea, non hai ningún frutal que compres nun sitio de comprar árboles que non estea inxertado. Entón, se o quere germinar, adiante, pero que sepa que posiblemente tarde moitísimos anos, uns 10 polo menos, en que lle poda empezar a botar fruta e que non ten garantido que vai a ser unha fruta tan rica como a que comeu. Porque os árboles insertados están máis fortalecidos e están máis propensos a ter a fruta que buscamos. Entón, pois, bueno... Paciencia, se o quere intentar, por suposto que o vai a poder facer. Seguimos por aquí cos consultas de texto. Dignos por aquí. Gustaríame preguntarlle a Nusca como lle dá ela de comer ás miñocas. Dalle as verduras picadas en máis ou primeiro deixa que composten uns días? E se é así, cantos días? Mira, as miñocas non comen compost, o sea, non podes compostar a fruta para darlla. As miñocas necesitan que a fruta que coman ou que coman que estea, sabes ese aspecto de unha masán que está moi pasada e que está castaña e que se lle tocas co dedo sale un líquido castaño, o sea, desfaise como a castaña. Iso é o que comen as miñocas cando está algo podrido. Se está compostado, as miñocas non o comen tan ben, porque elas o que fan é succionar os alimentos que están como medios descompostos, non compostados. Entón, para min a mellor maneira, non se poden picar os froitos, é mellor partir, queres dar sandía, pois bota ya así tal cual, non un cacho inteiro ou atona a piel todo ou así, pero non cortarlle en cachos, porque corremos o riesgo de que dentro da vermicomposteira eses cachiños tan pequenos que cortamos se sequen e que se empecen a compostar, non, con outros microorganismos. Entón non lle serviría de alimento a elas. Entón, eu o que fago non precomposto tampouco, que hai xente que fai como unha precompostaxe de todas as cousas, e cando está como desfeito o castaño,
botanllo ali, non? Como semilíquido, que é como mellor o van a comer. Pero eu simplemente o que fago é aportarlle alimento continuo que se vai descompoñendo pouco a pouco na mesma vermicomposteira. Nin o pico, nin o vexo necesario, nin o vexo favorable para elas, porque non o van a aproveitar, ben. Necesitan que estea molladiño, porque as miñocas non teñen dentes, succionan, o sea, péganse o alimento e succionan no logo, non? Grazas por facer o efecto sonoro, así xa non teño que poner. Non serías tan rápido poñendo tampouco os efectos sonoros, Iago. Que completa a Luzca, que fai os Xa fago todo. Pois xa está, segunda das cuestións que tiñamos pendentes, imos a pola terceira. Mercedes de Santiago dinos que este ano está conseguindo sacar adiante os tomates sen sulfatar cobre. Vai alternando cola de cabalo con leite e bicarbonato potásico. E pregúntanos se é posible que as tomateiras teñan máis flores este ano por culpa do bicarbonato potásico. A verdade é que teñen moitas máis flores e froitos este ano que calquera outro, pero é certo que tamén lle botei casca de plátano seca e triturada cando os plantei. Vale, pois ante todo o mérito é dela, porque o está facendo moi ben. Unha terra ben nutrida vai a aportar todos os nutrientes que necesita unha planta de tomate, non? Pero ainda encima, en vez de usar cobre, que non deixa de ser un metal pesado que aínda que pode ser antifúngico, non vai a curar de ninguna enfermedad. Entón, o de botarlle leite con bicarbonato potásico, aclarémolo, porque se usamos sódico continuo, o sodio vai a facer daño. Pero o sea, botalle leite con bicarbonato. Aquí pon cola de cabalo con leite e bicarbonato potásico. Vale. A cola de cabalo ten un altísimo contenido en sílice. E o sílice o que fai é fortalecer as paredes celulares da planta, non? Volve a máis resistente ante calquera ataque fúngico contra enfermedades e mellora a absorción de nutrientes, co cal esa planta está moito máis disposta a dar fruto, a dar flores, se xa está fuerte, non? Que está fortalecida. E despois o leite o que fai é deixarlle tamén algunhas vitaminas e calcio á planta que tamén a vai a fortalecer, porque o calcio nas plantas o que fai tamén é fortalecela e facer que a planta medre máis fuerte, non? A parte que o bicarbonato potásico de residuo deixa potasio, que é un dos componentes que necesitan as plantas para florecer. Co cal está facendo todo ben e todo o mérito, desde logo, é da persona que os está coidando tan ben. Estou moi contenta de que lle vai funcionando para ver. Ou seja, que agora que estamos terminando o curso, aprobadísima, non? Sí, claro, aprobadísima de todos. Mercedes de Santiago a nosa amiga Mercedes, aprobadísima. Genial. É que non deixe de usar, o sea, combinando a cola de cabalo con leite mezclado con bicarbonato, porque van a facer, entre as dúas cousas, van a facer que os seus tomates sexan os mellores de Santiago. Pois mira, estou vendo por aí visualizando alguén, Iago, que quere facer unha consulta con Luzca, non recorda o número de WhatsApp, como era? Mas non pode ser. Recordámoslo. Pois recordámoslo, 627-751962, que foi a vía que tamén empregou esta ointe, Rocío de Boiro, para decirnos que ten un bancal con amorodos polos bordes e cebolas no medio. As cebolas xa as vou ter que quitar e quería saber que podo plantar neste tempo para asociar cos amorodos. Por certo, influe a lúa a hora de quitar as cebolas da terra? Vale. Bueno, parabéns a toda... Que preguntas? Parabéns a todo o alumnado que teño aquí ao outro lado da... Vante que me dar xefa de estudos. Sí, me caches no mal, porque está facendo super ben. Mira, ten tres conceptos fundamentales clarísimos, que é rotación de cultivos, o sea, que planto despois das cebolas. O sea, o que levo dicindo todo o ano, Todo o ano levo dicindo. Asociación de cultivos, que tamén o digo, que tamén é importante, non? Xuntar amorodos con... Amorodos son fresas. Sí, sí. Cas cebolas, porque non van a impedir o crecimento unha das outras e ainda encima se favorecen. E aproveitamento do espacio. Entón, a pregunta de Rocío era, que podo plantar agora, non? As cebolas son altísimas consumidoras de potasio e fósforo, pero deixan na terra nitrógeno que non consumen. Non é que elas o fabriquen, é que, como non o consumen,
o chan queda rico en nitrógeno. Entonces, que podemos plantar despois de arrancar pois as cebolas? Pois eu recomendo plantar lechugas, que ademais estamos no verán e fai falta ter lechugas, ou, se ten un pouquiño máis de espacio, separando un pouco porque van a medrar, podemos plantar outro tipo de crucífera, como é repolo, brécol ou coliflor para ter despois para as navidades para comer co bacallau. Que rico. Hai que ir pensando xa neso, non? Cal era outra pregunta? O da luna, non? O da lúa, sí, Vale, mira, Sí, a hora de quitar as... a hora de quitar as cebolas, como xa falín fai unhas semanas, as cebolas, para min, para a miña crianza, para a miña maneira de ver a horta, as cebolas é totalmente necesario deixar que entren en senescencia e que elas mismas autodestruyan as células que teñen nas súas follas exteriores, as que vemos, non? O sea, eso de doblala, non. Deixamos que ela mate as follas cando ela crea necesario. O que consigue é romper os nutrientes que ten guardados nas follas acumulados e meteos no bulbo. E nese momento é cando o bulbo está preparado para sacarnos da terra. Se están secas as follas, a luna non vai a influir en nada que a collamos. Podémoslas coller o día que nos veña ben. O que é importante é que despois de collelas, que as deixemos en un sitio non ao sol, moi aireado, o sea, a sombra moi aireado, que acaben como de resecar ben todo o que son as cintas, non? Para si queremos ao millor enrestralas ou quitarla, pero non lla quitemos inmediatamente así como as collemos. Temos que deixar que a cebola, o bulbo, acabe de facer retroceder todo o que hai nas follas para o bulbo, porque non se evapora, vai para dentro, para o bulbo, para termos unhas cebolas guardadas durante todo o inverno, máis bonitas e máis sanas. Sí, non sei se quedou algo no tintero. Respondiches completamente a todo o que preguntou esta boa amiga do programa e temos máis consultas que imos ir despachando antes de que chegue a información, Iago. Pois por aquí alguén que nos di que atopou nas follas das tomateiras uns gusanos e ademais de comer nas follas quere saber se lle poden facer iso mesmo que lle fixeron as follas ao propio tomate e tamén nos aclara que eses gusanos son verdes. Son verdes, a ver, se os podo ver. Bueno, a fotocopia en branco e negro. Xa, bueno, de todos os xeitos non me manda unha fotiño do gusano. Se é verde clarito, non vai a comer no tomate, porque se é o gusano verde claro, é un tipo lagarta. Lagarta chamase un tipo de gusanos que teñen as características, é verdade que tamén o falamos. E se é así, dese color verde clariño, non lle vai a facer nada aos tomates, só as follas. Pero, bueno, ten que intentar retiralos ou tratalos, pois, con un macerado de allo, por exemplo. Pero, ollo, se é verde peludo cunhas rayiñas castañas, estamos falando da tuta. Se estamos falando da tuta... Atención, porque a tuta chamase tuta absoluta porque come absolutamente toda a planta do tomate. Follas, tallos, tomates verdes, tomates maduros, e se se mete para a raíz tamén se alimenta do que sexa. O sea que... Arrampla con todo. A tuta é a plaga máis importante que estamos tendo desde que temos este cambio de clima que non acaba de facer frío no inverno, que antes aquí non tiñamos a tuta. Era máis ben unha cousa do suroeste español. Pero aquí non. Entón, agora, pois, témola. E temos que aprender a convivir con ela. Malamente. Porque é moi mala de erradicar. Como se erradica? Pois mira, hai que ter control preventivo anterior. Se a tes un ano, para o ano vala a ter outra vez. Si hai que estar máis ben vigilando, non? A súa maneira de comer, porque é unha polilla que pon ovos nas follas ou cerca das bifurcacións onde nacen as follas, pon ali os ovos. Entón, podemos, en ese momento que andan por ali as polillitas, podemos atraelas con trampas cromáticas ou con feromonas. Hai trampas con feromonas que teñen o cheiro do macho ou da femia, van ali e quedan pegadas a unha especie de cousa pegañenta, non? Un pegamento ou así. Despois, se xa as temos nas follas, o que vamos a observar que as follas teñen como unhas comidas que son como uns circuitos de escalestri a través da folla, non é de arriba para baixo, sino que é como se fora no medio da folla, fai como unha especie de, chamase minador, non? Métese no medio da folla e comeche a folla. E os circuitos son blancos, absolutamente, porque comen toda a clorofila que ten a folla no medio. Se é neste caso, hai que empezar a quitar as follas e desfacerse delas, tiralas á basura e nunca compostalas, porque senón estamos deixando o bicho en outro lado. E xa vigilando cando os tomates teñen xa os furados de un bicho que xa é adulto e que xa se meteu dentro do tomate, sin piedad, hai que quitar ese tomate que ten un buratiño
tiralo. Pódelo abrir para mirar se está en dentro, pero tirar o tomate. Ten en conta que para o ano, hai noutra vez. Controles de insecticidas ecológicos, podemos empezar a usar por ortiga nas imprimerías e despois decocción non, maceración de allo, porque o allo non se debería de decoser, porque o que queremos extraer do allo é a alicina, non? Que é o máis potente que ten para tratar algúns bichos. Pero ca decocción de allo, que hai moita xente que o recomenda, destrúyese a alicina e o azufre que ten. Entón, pois, non vamos a darlle unha decocción, senón unha maceración lenta de unha cabeza de allos esmajada en unha juiña templadiña de un día para outro. Pois ora ya non sexa ese Ojalá que non, pero bueno, está entre nós, Na cor do verme vai estar a solución, non? Se verde clarillo non. Non ten moito problema, non. Pero como sexa escuro, aí podemos ter un problema. Sí. Pois veña, que o problema vai ser non ter tempo para responder a todas as consultas que nos foron chegando, Iago, pero alguna máis podemos despachar. Pois imos tentar responder esta que nos chega desde Vigo, que nos di que non ten unha horta, que ten só 2 plantas en 2 macetóns grandes. E unha delas é de cabaciña, que a ver, nos que isto é o que coñecemos todos como calabacín. Estou vendo a foto vexo que é un calabacín, pero non lle quería dicir nada ao rapaz. E non sei que lle pode estar pasando, quitei os primeiros como distí nos vídeos, pero os seguintes empezan a secar na punta e non deixan que sigan crecendo. Sí. Mira, o que vexo neste calabacín, que é unha foto moi evidente, é un estreitamento apical. Por eso, isto ocorre por unha mala polinización. Ao principio fixo moi ben quitarlle as primeiras, pero é como para darlle un impulso ás follas e á planta, mentras é tan chiquitina porque non pode con tantos frutos que ten. Iso foi como para darlle un impulso de vitalidade. Isto é unha cousa diferente, é unha mala polinización e pode ser por moitos motivos. Quero pensar que a nosa amiga, como é unha boa alumna, non está utilizando insecticidas que podan facerlle daño ás plantas generales da horta, porque os insecticidas non son selectivos, non van a matar só o que nós queremos matar, só van a todo, o sea, van a todo. Entón, que quede clarísimo que hai plantas que se autopoden polinizar elas mismas, pero o calabacín non é unha delas. Incluso temos que autopolinizalas nós mismas, o sea, coller a flor macho, facer como pincel e poñela dentro da flor femia para que estea ben fecundada. Pero, bueno, a mellor tampouco non é toda a culpa esa, porque unha mala polinización dos calabacíns é moi frecuente, tamén pode ser porque hai moita humedad. Non sei de onde son o resto dos oyentes, pero direivos que na miña terra levo 2 días con chaqueta e con uns 19-20 grados de temperatura, nublado totalmente da mañán á noite. Eso impide que haga unha boa polinización, porque o polen mollado non anda ben. E con máis frío ou con algo de humedad, moitos polinizadores descansan, non se andan por aí nas floriñas a polinizar nin nada. Entón, pois eso, nada, que estea tranquila, que en canto o tempo se poña a millor ou que sexa, que se van a polinizar millor, e se non vai a ter este problema que cando dicen estreitamento apical, Iago fíxome, Moito tecnicismo. Non, simplemente é que a parte apical, o sea, a parte contraria a donde nace a froita, que é o apical de todo, pois fai como un estreitamento e amarillea. Quedouche claro, non, Iago? Sí. Moi ben. A nos quedou clarísimo todo o que esta tarde nos contou Nuska Chousa, que volverá a próxima semana a percorrer con nos esta horta tan frutífera e que tan bo resultado nos está a dar. Moi boa, moitas gracias. Son as 5.